Miño. A desembocadura do río Lambre, en Ponte do Porco, amósanos a nosa seguinte parada, o pobo de Miño. É un municipio de gran atractivo turístico debido á existencia das súas praias. A Praia Grande, a Ribeira, a Alameda, con espectaculares variacións do nivel entre a preamar e a baixamar, Praia de Perves e Praia do Lago. A Praia Grande, de máis dun quilómetro de lonxitude, é un dos centros turísticos de veraneo máis importantes das Rías Altas. A actividade marisqueira pertencente á Confraría de Miño é moi importante, onde o grupo de profesionais asociados elaboran sembras, preparación do terreo, extracción e a propia venda. A zona de extracción que estamos a ver pertence á desembocadura e marisma do río Baxoi, conectado directamente coa Praia Grande de Miño. Unha das premisas máis importantes que ten en conta o grupo de marisqueo de Miño é que é necesario e imprescindible que todo o proceso sexa unha actividade sostible, promovendo o uso eficiente dos recursos marisqueiros, respetando paros biolóxicos, sembras e extracción. Destacan o berberecho e a ameixa en todas as súas variedades, incluindo a variedade fina, tan apreciada na cociña galega. A maior parte do sector hosteleiro de Miño está vencellado directa ou indirectamente co mar e os produtos que veñen do Golfo Ártabro. Así, como usuarios finais, podemos atopar numerosos pratos nas cartas da hostelería de Miño, moito peixe e marisco capturado directamente ese mesmo día na ría. Isto fai que a calidade do servizo sexa moitísimo maior ao mesmo tempo que a economía local aposta polos produtos da zona sen recurrir ás grandes superficies comerciais. Toda a costa do territorio pertencente ao Golfo Ártabro Norte é impresionante. Os acantilados de Boebre son unha mostra desa beleza. Un dato moi curioso. Fixádevos no sentido da erosión das pedras do litoral. Si, marcan a liña norte-sur. Serven para orientarnos dunha forma natural, sen brúxula. Un dos actos máis importantes para a Confraría de Pescadores de Miño é a celebración da Virxe do Carme, patroa dos mariñeiros. De ser unha poboación tranquila en inverno, a afluencia turística estival fai que case se triplique a súa poboación. Deste xeito, as praias e hostelería local conxugan perfectamente as necesidades do sector turístico. Os deportes náuticos como o piragüismo, o Camiño de Santiago no seu curso polo Camiño Inglés, os parques de lecer abertos ao mar e, sobre todo, os máxicos solpores que podemos gozar cada día durante o verán, fan de Miño un dos puntos turísticos de referencia dentro do territorio do Golfo Ártabro Norte.